Burela é un exemplo perfecto do que representa a pesca nunha poboación que sempre viviu cara ao mar. Todo naceu en torno ao porto de Burela. Eu vexo por aí moitas fotos que se ve un porto pequeniño e que non había nada, e que a raíz de ir medrando o porto e ir abrindo máis barcos, Burela foi medrando tamén, non? O porto para Burela foi moi importante. O porto de Burela sempre foi un porto que deu traballo a moitísima xente, non só deste pueblo, sino de todos os alrededores. Para Burela foi unha cousa moi importante para todos, para o que foi o pobo en sí, porque todos dependemos directa ou indirectamente da pesca. A pesca en Burela trouxo moitos puestos de traballo, directos e indirectos, e levantou a moitas familias, e a día de hoxe sigue axudándolle a moitas familias a seguir adiante. A pesca para Burela, baixo o meu punto de vista, é o motor principal da economía. Porque generou moitos postos de traballo, daquela, pois, vamos a ver, a toda a xente que andaba ao mar, pois era de Burela e alrededores. Pois para Burela a pesca é todo, vale, eu creo que foi o impulso que necesitou para crecer e que a sitúa a nivel xa non só nacional, sino mundial. Posiblemente non fora o que é hoxe sin a pesca, eso está claro, non é discutible. Un sinónimo de pesca podría ser Burela, ou un sinónimo de Burela podría ser a pesca. Representa a vida que hai en Burela hoxe en día.